Gracias, señor alcalde. Vou a intentar cumplir co tempo, a ver se son capaz. Vamos a ver, o PP presenta hoxe aquí unha moción coa única finalidade de intentar confrontar o Partido Socialista co BNG. Intento que está condenado xa lles anuncio o fracaso. Porque se de verdade o Partido Popular tivese preocupación polo barrio de Monteporreiro, tivo sobradas ocasións para manifestalo. Non en vano leva gobernando na Xunta de Galicia 12 anos consecutivos. A última oportunidade tivoa en xaneiro deste ano, cando o Grupo Parlamentario Socialista presentou unha proposta para reactivar a promesa do PP de investir perto ou máis alá dos 10 millóns de euros no barrio nun proxecto en 4 fases dos que só se invertiu alrededor de 1,5 millóns na primeira fase. As outras 3 quedaron no olvido no que o PP suele meter as propostas para Pontevedra. E vou a lembrar brevemente as fases que quedan por executar. Ademais de xa executada na Rúa Alemania, a Xunta do PP se comprometeu a mellorar os espacios públicos entre as rúas Luxemburgo e Irlanda 424.000 euros. Comprometeuse a execución dun aparcamento subterráneo, 345 coches, 70 motocicletas, máis de 5 millóns de euros, máis a adecuación da parte superior, mantendo o actual sinaxe urbano, que se reubicaría. Asimismo, se disporía dunha zona mirador na confluencia entre as rúas Irlanda e Reino Unido. Tamén no ámbito da Praza Central, conocida como Praza de Europa, daquela se estaba facendo a iglesia, mellorando o espacio central adxacente ao actual parque infantil, manténdose o acceso aos vehículos pero peonalizando a rúa, axardinándose e establecendo unha nova conexión coa zona verde existente na zona de Reino Unido. Todo eso son propostas e promesas feitas polo señor Feijóo fai máis de 10 anos. E como dixen, en xaneiro deste ano, presentouse unha proposta socialista para reactivar o cumprimento desa promesa. E, desgraciadamente, os compañeros do partido do señor Domínguez votaron en contra da proposta na Comisión de Obras Públicas do Parlamento de Galicia. Igual non o sabía vostede, porque igual andan un pouco descoordinados e pode ser que non o supera. Fíxese que a cantidade que falta por investir desa promesa ronda os 7,5 millóns de euros. Casi o mesmo que vostedes propoñen que nos invistamos dende o Concello. E eu, de verdade, que os animo a que esta mesma exigencia que nos fan ya trasladen o señor Rueda, lembrándolle que non cumprir as promesas é mentir, e que mentir é pecado, e pecar é moi feo. Calquera veciño de calquera barrio de Pontevedra merece moito máis respeto do que vostedes están a demostrar no barrio de Monteporreiro. Pretenden vostedes utilizalos como un arma política para erosionar a un goberno de coalición porque no fondo, e na superficie, a vostedes, os veciños de Monteporreiro, non lles importan nada de nada. As súas promesas incumplidas desde fai máis de 10 anos demostran e confirman esta afirmación. Non lles importa nada de nada. Os veciños de Monteporreiro coñecen de sobra a postura do Partido Socialista. Saben que o Partido Socialista promove o diálogo e o consenso para avanzar e mellorar. É a nosa forma de traballar tamén en Monteporreiro. En ese camiño vamos a seguir. E se hai que mellorar o diálogo, se mellorará. Traballaremos para iso dende a lealdade co noso goberno e cos veciños, porque non é incompatible, señor Domínguez. Neso estamos e neso estaremos. Vostedes, mentres tanto, en lugar de colaborar, sigan a deriva. 10 segundos me faltaron.